programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. ¿Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos? Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde Ribadomia, a nosa central, os estudios centrais. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos con entrevistas, con análisis da política municipal dos concellos nos cales nós temos a nosa cobertura. Estaremos co alcalde de Padrón, con Anxo Rei, para analizar a súa política municipal. Recuperou a alcaldía o Partido Socialista nas pasadas eleccións de maio
e con ele estaremos e analizaremos este ano e, lógicamente, as previsións para esta legislatura da que quedan 3 anos. Estaremos tamén co alcalde de A Pobra do Canoñal, con José Carlos Vidal, para analizar este concello tan importante da comarca da Arousa e da provincia da Coruña. E abrimos este turno de análisis e de entrevistas coa alcaldesa de Marín. María Ramallo, moi boa noite, benvida, como estamos? Moitas gracias, moi boa noite, moitas gracias pola invitación. Encantado, e ademais, bueno, xa sabe que pasaron por aquí a oposición, tanto o Bloque como o Partido Socialista, os dous voceiros. Recordemos para a audiencia que o Concello de Marín conta con algo máis de 20.000 habitantes. O Partido Popular obtuvo 12 concelleiros, Partido Socialista 5 e BNG 4. Vostede xa levaba gobernando 3 legislaturas, non? 12 anos. Como valora estas eleccións de maio do ano pasado para vostedes e para vostede e para o Partido Popular no Concello de Marín? Bueno, pois eu, a verdade é que sacar unha maioría absoluta nestes tempos é unha tarefa difícil, repetila tamén, pero sacar a cuarta maioría absoluta, pois, sen dúbida, fruto dun traballo, dun equipo, dunha xestión, de que ofreces aos teus veciños pois, un proxecto político no que creen, que o apoian, e, polo tanto, eu nunca terei tempo suficiente para dar as gracias por esta nova oportunidade de continuar. É verdade que levábamos 12 anos gobernando, cumprimos no día de onte os 13 anos e, polo tanto, bueno, contenta, porque, sobre todo, que te ves un pouco que cando se fai un balance a xente o apoia, pero que tamén que sigues tendo ese impulso, esas iniciativas que queres con todo o teu tesón sacar adiante, ese é o obxectivo que vai marcar estes 3 anos que todavía nos quedan de legislatura. Lle pesa moito a responsabilidade cos veciños? Bueno, esa responsabilidade pesa desde o primeiro momento. A medida que incrementas os resultados, máis te pesa esa responsabilidade realmente. A veces pensa a xente, bueno, pois que tes unha maioría absoluta que gobernas máis cómodo. Eu penso que é máis ben todo o contrario. Gobernas con exixencia, con responsabilidade e, sobre todo, con tratar de dar altura e de resolver problemas. Ao final, eu son unha fiel defensora da política municipal. O digo con convencimento de causa, penso que a máis cercana para o bo e para o malo, non? Pero sobre todo para esa satisfacción que te dá ver proxectos que pos en marcha, que tamén moitas veces nunha legislatura non te dá tempo, pero ora ves xa como van crecendo, como se van un pouco desenvolvendo, e sobre todo, bueno, pues que sí que notas o apoio da xente, que ao final é, bueno, para unha persona que se dedica a esta tarefa importante. Bueno, vostede é unha muller, ademais, importante para o partido, coordinadora de Pontevedra, presidenta do Partido Popular de Marín e diputada de Fondos Europeos, Innovación, Axenda Digital e Cooperación Local na Diputación de Pontevedra. Como valora a política nacional que se está metendo estes días a través de Cataluña e esa posible financiación ou debate sobre a financiación singular sobre Cataluña polas consecuencias das eleccións nesta comunidade autónoma? Bueno, con carácter xeral, a política nacional, solo hai que ver un pouco os medios de comunicación, pois está bastante revolta, non? E a verdade, o digo con coñecemento de causa, pois, bueno, porque tuve unha sorte ou a oportunidade de ser diputada nacional no seu momento, de deixalo con motivo da pandemia naquel momento, volverme a dedicarme intensamente ao meu concello, e a verdade é que moitas veces dices tú, no día a día, no que te ocupa o día a día, e ves un pouco o debate nacional, digo, madre mía, todavía que alonxados estamos de poder ser efectivos, ser eficaces e resolver problemas. Penso que a financiación das comunidades autónomas chegará un momento en que terá que poñerse en riba da mesa, pero sin distincións, é dicir, sin facer diferencias, porque se todos queremos que se presten en todo o territorio nacional os mesmos servicios públicos, a sanidade, a educación, a política social, eso se ten que ter financiación, unha financiación adecuada a cada territorio, evidentemente, pero que seremos capaces de poñernos nunha mesa sin diferencias. O que parece que vai pasar e que vai haber diferencias, e eso efectivamente fai tensar todavía máis a corda, sobre todo porque os veciños te entenden perfectamente cando se fala de cartos de financiación e de diñeiro, porque como se financian os servizos públicos, é dicir, as melloras que ti queres para a túa xente. Eso é moi importante e non se debía facer distincións, ni claras distincións, sobre todo por apoios políticos, que é precisamente o que parece que se vai facer. Todo ben nun momento no que se necesitan apoios por dous lados. Claro, pero
Eu nunca tuve a ocasión de depender ou de que me exixiran nun pacto de goberno, non? Pero é verdade que hai cousas que, se eso perxudica a moitísima outra xente solo para o beneficio do teu posto, do teu cargo, eu penso que eso non terá moito recorrido, porque todas as comunidades autónomas teñen que dar unha resposta e teñen que saltar. Eso parece, porque incluso os do Partido Socialista parece que están en contra. Pois é evidente, é dicir, por eso digo que o menos político, o menos ideolóxico é cando se fala de financiación para poder xestionar servicios públicos. Aí saltará todo o mundo, porque todo o mundo no seu territorio quere polo menos ter pois un paquete mínimo de necesidades básicas que poder cubrir. E para eso se necesita financiación. E para eso tamén necesitamos financiación aos concellos, que neste lío da financiación parece sempre que nos olvidamos. Os concellos facemos verdadeiros milagres, moitas veces por sacar adiante as necesidades que temos que sacar. E somos o último eslabón da cadena, somos os que estamos prácticamente detrás do mostrador. E tratamos, eu que estou na FEGAM, e coincido con moitísimos alcaldes de todas as cores políticas, todos temos o mismo problema, un problema de financiación, porque cada vez soportamos máis necesidades que atender, e ao final os teus veciños ti tratas de facer o indecible por tratar de arranxar, de facer, de impulsar, pero moitas veces o propio gasto corriente en servicios normales. Xa non falo de facer grandes infraestructuras ou de facer obras, que a todos nos gusta cando un está nun posto de responsabilidade, non? Sino do día a día, de sacar adiante pois con moitísimo traballo, con moitísima xestión. Eu sempre quero poñer ese punto de inflexión cando se fala de financiación, que a dos concellos, nalgún momento, alguén tamén debería tratala. Falei da situación económica do Concello, que foi criticada por algúns membros da oposición, e, lógicamente, dos orzamentos. Como está a situación do Concello, a económica e a nivel de investimentos? Bueno, pois o Concello de Marín ten aprobado o orzamento para este ano, que isto, que ainda que parezca unha cousa normal, pois hai moitos sitios que non son capaces de facelo. Eu penso que hai que ter un ritmo, unha rutina, sobre todo un seguimento dos ingresos e dos gastos, que ao final son os que nivelan o que ti podas facer no teu Concello. Por suposto, o orzamento do Concello de Marín son un pouquiño máis de 16 millóns de euros. É verdade que é un orzamento moi asustado para a poboación que temos, e por eso moitas veces digo que xestionamos dun xeito exemplar, porque tratamos de facer moitísimas cousas asustado ao nivel de ingresos que temos. Evidentemente, eu entendo a crítica da oposición. Eles, cando gobernaban, non estaban moi, sobre todo, avezados en facer os orzamentos. Nunha legislatura fixeron un, pero, bueno, eso é un bo ritmo que hai que coller, sobre todo porque sabes o que tes, sabes o endebedamento que tes, sabes o que podes gastar, e prácticamente no Concello de Marín, o capítulo 6, que é o capítulo de inversións, prácticamente en ningún, porque todas as inversións que se fan no Concello de Marín son con cartos que veñen de outras administracións. Veñen da Administración do Estado, veñen da Administración da Xunta de Galicia, veñen dos plans da Diputación, e veñen a través de xestionar fondos europeos que dan moito chollo, por así decir, dá moita labor, son moi farragosos, pero é a única oportunidade de poder facer obras e infraestructuras verdadeiramente interesantes que te permiten dar pois ese salto de calidade, non, para un municipio que creo que un municipio xa importante, un municipio mediano como o de Marín, preto máis de 24.000 habitantes, e que prestamos, servicios a moita población, é a posibilidade de poder facer algo que realmente cambie o teu municipio, ben en infraestructuras, en paseos, en melloras en saneamento, en agua, todas esas obras que nestos momentos calquera que vaya a Marín poderá ver que están en execución moitas obras, porque o inverno foi malísimo en canto a chuvia, entonces ahora se ve como se están executando moitas obras. Todas as obras que se están executando ahora mismo en Marín se financian con apoio externo de outras administracións. Co orzamento municipal é inviable poder sacalas. Podemos sacar as pequenas obras, pequenas reparacións, pequenas inxeccións que facemos en distintas áreas, como cultura, deporte e servicios sociais, pero evidentemente toda a inversión a facemos con apoio externo. Eso tamén é produto da xestión, sobre todo do traballo, de ter os proxectos preparados, de saber efectivamente que proxectos son os máis importantes e de poder encaixalos e sacalos adiante. Polo tanto, creo que temos un orzamento cunha presión fiscal que tivemos conxelada durante os últimos 16 anos, e este ano nos vimos por primeira vez obrigados a subir o IBI e a subir o imposto
imposto de vehículos, non nos porcentaxes que se dixeron nesta mesa, sino o 5% no caso do IBI e o 3% no caso do imposto de vehículos, pero efectivamente fomos capaces de telos conxelados durante os 12 anos anteriores. En este caso, prácticamente foi guiado pola suba de todos os prezos en todos os servizos. A calquer familia que vaya ao supermercado, que saia ou demais, sabe que nestes últimos 2-3 anos despois da pandemia o índice de precios ao consumo, o IPC, pois foi capaz de elevar moitísimos os prezos. Eses prezos que suberon, que na man de obra, nos salarios de moitos dos servicios que prestamos, son precios que logo non baixan, e en definitiva hai que tratar de sacar eses recursos, penso que dun xeito bastante moderado, a nadie lle gusta subir impostos. Eu penso que tamén sin un fai a mirada un pouco arredor, vemos que todos os concellos prácticamente nos vimos obrigados neste primeiro ano de legislatura a modificar e a subir mínimamente un pouco os impostos para poder tratar de abordar ese gasto corrente que temos no noso día a día e que senón sería inviable. Pexón e casco urbano. Bueno, hai certas críticas. Que pasa aí? O Plan Xeral de Urbanismo, despois de 32 anos sin el, fomos capaces de aprobalo no ano 2012. É verdade que se fixera un traballo, tamén nós na oposición estuvimos sempre apoiando un planeamento porque veíamos que era a única posibilidade de que Marín pudera ter definidos os seus núcleos rurales e ter as súas áreas de expansión definidas. Pero a día de hoxe é verdade que estamos tratando de inxectar posibilidades para que haxa ese movimento que é o de construcción de vivenda, que se pode facer non en áreas que se tengan que desenvolver, que tamén, é dicir, non lle podemos botar a culpa de que o pexón non se desenvolve, non se desenrola, non. A día de hoxe temos solares, temos posibilidade de solo no propio casco urbano que con unha solicitude dunha licencia directa se podía construir efectivamente un bloque de edificio, de vivenda e demais. Aí estamos en colaboración coa Xunta de Galicia tratando de ver as posibilidades que hai dun desenvolvemento que durante moitos anos en Marín estuvo prácticamente paralizado. Pero ao noso favor tamén hai que decir que moitas veces as perspectivas e as necesidades da xente se cambiaron e se modificaron con motivo do COVID. E sí que tuvemos un aluvión de solicitudes de licencia para vivendas unifamiliares, é dicir, a xente buscaba tamén, un pouco despois do COVID, ter esa posibilidade nun rural, como digo yo, de Marín que está moi ben conectado, porque nós temos 35 km cuadrados, é dicir, non somos como Lalín, que ten 325, por poñer un exemplo, senón que é un rural moi conectado, nada afastado do casco urbano, e polo tanto, facendo inversións en determinadas infraestructuras, como sendas e demais, pois creo que si tiveron moito éxito a solicitude de licencias para vivendas unifamiliares, que nos chamou a atención nestes últimos anos a cantidade delas que se foron dando. Efectivamente, hai que seguir traballando no casco urbano e tratar de que se construan vivendas, porque creo que eso, sen dúbida de que é unha inxección para a economía, tamén proporciona esa tan demandada vivenda que non só en Marín, na maioría dos sitios, está vendo unha falta e unha escaseza tanto de compra como de alquiler de vivenda. O Porto e a cidade e o Porto. Relación complexa e relación complicada, pero dos 5 portos de interese xeral do Estado, un está en Marín. Eu sempre o poño en valor como unha riqueza, e sobre todo porque hoxe en día as actividades que se desenvolven no porto non son só dependentes da pesca, que tamén, sino que hai unha industria transformadora, unha industria de contenedores, unha industria de tráfico marítimo, tanto nacional como internacional, que nos pon no mapa, sobre todo, polo nivel de riqueza que xenera en postos de traballo, en empresas de alto valor e calidade e innovación, e sobre todo porque hoxe en día xa o traballo da xente que está no porto non vai só derivado a un traballo máis precario, un traballo máis do sector primario, non, é un traballo xa de calidade, de empresas que se van desenvolvendo, e penso que esa é a senda a seguir. Sempre unha relación difícil porque efectivamente manter unha infraestructura portuaria non deixa de ser unha actividade molesta. Eu sempre digo que é o noso parque empresarial por excelencia, non só de Marín e de toda a comarca, porque realmente, compartimos na zona de Praceres e Lourizán co Concello de Pontevedra, e é un pouco o desenvolvemento da nosa industria. Isto sempre
ter que, bueno, pues aguantar esa actividade molesta, pues porque hai un tráfico excesivo pues, de camións, temos un tráfico ferroviario que nos pon de xeito punteiro con un porto que utiliza moitísimo o tráfico ferroviario, en definitiva, ter un asteleiro pues, preto da túa casa, onde efectivamente pois era ruido, polvo e demais, pois sempre tratamos un pouco de facer esa convivencia, pero creo que para Marín e para Galicia, non? Ter un porto de interese xeral do Estado como que temos en Marín é un síntoma de fortaleza, non? E dentro da dinamización económica, o pequeno comercio, as asociacións ACEMAS ou o Centro Comercial Aberto Estela de Marín, que se fai, que se pode, como se pode axudar empuxar a este sector tan importante e tan paisajístico e tan atractivo para un pobo. Bueno, pois efectivamente, o comercio local, eu son plenamente consciente de que pasa, bueno, pois moitas veces dificultades, pois porque, bueno, con carácter xeral, as grandes superficies, a venta online, é dicir, todo vai afectando, non? Pero co comercio local levamos traballado desde fai tempo, a través de, bueno, pois de medidas dinamizadoras, traballamos cos dúas asociacións, tanto co Centro Comercial Estrela de Marín como con ACEMAS en Seixo en concreto, nas actividades que propoñen. Desde o Concello, bueno, pois axudamos á financiación do saldo de oportunidades do Stock Marín, facemos unha segunda tamén feira costeada e financiada polo propio Concello e actividades que les propoñen dinamizadoras ao longo do ano, non só co propio comercio, senón tamén coa praza de abastos, que tamén nos parece, bueno, pois os mercados son elementos tamén dinamizadores dunha contorna importante. Efectivamente, temos agora dificultades tamén con distintas obras, e o tema de aparcamento, e tamén actuamos neles, e actuamos en tres frentes. Primeiro, tamén a petición do propio comercio, se estableceron unha zona 2 horas de xeito gratuito en determinadas zonas de Marín que están pintadas e alineadas como azuis, se pode aparcar durante 2 horas en determinadas zonas donde nunca antes se podía aparcar porque case nunca había espacio. Son zonas que lle chamamos zonas comerciais eminentemente e que provocan que haxa unha rotación dos vehículos, non se paga nada por aparcar, pero sí hai un control de que podas achegarte a esas zonas máis comerciais durante un espazo de 2 horas, facer a túas compra e logo posteriormente, se o que pretendes é deixar o vehículo, pois tens que ir a outra solución que tamén vimos expoñendo, como son os aparcamentos disuasorios, que son parcelas preto entre 5 e 10 minutos do casco urbano, ben cedidas gratuitamente ou ben mediante un contrato de aluguer, que permiten tamén aparcar de xeito gratuito nesa contorna do que ven sendo o casco urbano e que tamén proporcionan, aí xa son medidas non só para o comercio, senón tamén para os veciños que poden deixar o seu vehículo, sobre todo en rúas donde agora poden verse máis tensionadas porque as humanizacións das rúas, que nos queremos tamén mellorar esa accesibilidade, que a xente poda bueno, pues atravesar por rúas que antes non cumprían nin o ancho mínimo de 1,80 metro e que traten un pouco de convivir. Estas medidas a veces sempre son delicadas de tomar, pero eu son do xeito de que creo que é mellor facer que non facelas, e polo tanto de cara ao futuro hai que seguir dando solucións, como pode ser tamén de cara ao futuro os estudios que estamos levando a cabo para facer un aparcamento soterrado, que ese sí terá que ser de pago, efectivamente, como pasa na maioría das cidades da nosa contorna, en Pontevedra, en Vigo, en Vilagarcía, en todo o mundo que ten que aparcar na parte do centro, sabe que ten a posibilidade de poder disfrutar dun aparcamento subterráneo polo que haberá que pagar. Estamos facendo eses estudios para que sea viable desde o punto de vista técnico e económico, pois elexir a mellor forma de xestión para o propio Concello. En eso nos vamos a empregar estes 3 anos. Auditorio e Centro Cultural frente á Alameda, como van as obras? Cando está previsto a inauguración? Bueno, pois despois de que os inicios, que sempre son complexos nesa obra e en todas, porque, bueno, primeiro o proxecto, logo os permisos necesarios, logo buscar a financiación e logo o comezo das obras, pois eu podo decir que agora xa todo o mundo pode apreciar visualmente de que van razonablemente ben. Están en perfecto prazo de execución durante o primeiro trimestre do ano 2023
2025 pois é o prazo de execución que ten a empresa, me consta que van bastante ben. Eu penso que me podo atrever a decir que se había unha cidade en toda Galicia que carecera dunha infraestructura cultural donde poder albergar algún tipo de calquer cousa, calquer espectáculo, calquer obra de teatro, de cine, de danza, pois era Marín, non? Que pola súa entidade de poboación sempre estábamos predestinados a facer todo na rúa. Eso está moi ben nos meses de verán, pero pasábamos un inverno terrible sin poder contar, bueno, pois con unha oferta cultural que penso que con un espazo como que se está construindo, pois temos un futuro, eu penso que interesante. Como vai os trámites para a transformación da Dársena coñecida como o Cementerio dos Barcos nunha piscina? Que ademais, non lle gusta a todo o mundo. Non lle gusta a todo o mundo, é verdade que tuvo a súa contestación, as súas alegacións, pero para mí é un espacio que parece que nos acordamos del agora cando nos quisemos recuperalo, non? Esa contorna se arranxou todo o paseo Alcalde Blanco, facendo un paseo pois moito máis humanizado, bueno, pois con xogos de auga para os nenos, con tamén locais de ocio que eu penso que alín non se molesta a nadie, que son unha alternativa tamén para a xuventude. Nos quedaba este pequeno espacio que é unha dársena que antiguamente había embarcacións tradicionais. Neste momento xa non quedaban prácticamente embarcacións alí, que moitas delas optaron por irse, bueno, pois a determinados pantaláns onde a autoridade portuaria lles pode prestar os servicios. Nós o que pretendemos facer con este proxecto é poñelo en valor. É un espacio que está pois moi deteriorado, un pouco en desuso, e o que pretendemos é unha limpeza dos fondos, dos muros da contorna, ter un pequeno pantalán de acceso e, sobre todo, promover as actividades náutico-deportivas. Que se entende por actividades náutico-deportivas? Bueno, pois temos clubs de remo, de piragüismo, que se poden facer bueno, desde kayak polo, o sea, calquer cousa relacionado coa auga, pero nun espacio, nunha contorna que te invite a poder facelos. Neste momento non se pode, porque hai moitos lodos, fangos, en fin, se trata un pouco de poñelo en valor. Eu penso que despois, cando vexan, haberá tamén un guiño sobre todo para ter na memoria que aí no seu momento pois había embarcacións tradicionais e demais, pero eu penso que eso é un punto intermedio deste paseo que pretendemos achegar á cidadanía, que eu penso que de xeito respetuoso e tratando de cada vez involucrar a máis xente no noso proxecto, sé que de cara ao futuro van a estar contentos. Eu penso, estou case convencida que lle vai a gustar sobre todo a actuación que se vai facer. Bueno, imos o tempo que nos apura, temos que falar de turismo, de playas, de cruceiros, de bandeiras azuis, como está todo? Cal é a aposta de Marín e do Concello? Pois falábamos en principio do Porto, a nosa costa está ocupada por un porto de interese xeral. Logo sigue coa Escola Naval Militar e logo siguen 5 praias estupendas, das cales temos 4 bandeiras azuis, pero que son un rosario de praias onde se chega moi facilmente, que sempre non veña todo o mundo en verán. Creo que hai que facer unha campaña de que non veña todo o mundo en verán. No mesmo día, na mesma hora non. No mesmo día, na mesma hora non, porque, bueno, as nosas praias, a verdade é que son unha ledicia, están moi concurridas. As praias, inda que a praia de Loira levamos 2 anos sin bandeira azul, pero conta absolutamente con todos os servicios, igual que as praias de Portocelo, de Mogor, de Aguete e a praia do Santo, que son a praia da Coviña do Santo, que son as que teñen bandeira azul, contan xa, están balizadas, se iniciarán xa a limpeza das praias, está xa casi pendente de adxudicar, pasado mañán se fará, pero xa elexida a empresa que contratará aos socorristas e, polo tanto, estaremos en disposición. O tempo parece que ven bo, de cara a San Xoán parece que ven bo, pois arrancaremos unha tempada que penso que será importante. E temos tamén un plan de sostenibilidade turística que estamos facendo determinadas inversións, non só na ruta das praias, que tamén temos pensado arranxar despois do verán este sendero, este carril bici de sendeiro, para tamén facilitar e atraer eses desplazamentos que se poden facer máis a pé, máis en bici, sobre todo para a xente máis nova. Tamén facer actuacións no lago de Castiñeiras, porque non todo e praia, tamén temos espacios de cara ao interior cun alto valor paisaxístico e pretendemos xa para o ano que ven poñelos en valor, poñelos cómodos e sobre todo ser un atractivo e un referente nunha comarca que a veces non está moi descuberta, que é a comarca do Morrazo e que ten moitísimo potencial. Estamos mal de tempo, pero fágame unha valoración
problema do paso peonil entre Pontevedra e Marín, Marín-Pontevedra? Bueno, eu quero quedarme co positivo. Este proxecto leva moitísimos anos. Parece que a última hora había problemas. Estuvo hasta adxudicado. Bueno, vamos a quedarnos co positivo. Parece que Costas vai a buscar algunha alternativa para facer que ese paseo chegue desde onde quedou, na mitade da autovía, de cara a Marín. O Gallá se encontrou unha alternativa, hai que convivir, porque nesa alternativa tamén está a entrada ao porto e demais, o paso do tren, é dicir... Pero sempre hai solucións técnicas. As solucións técnicas son case sempre posibles, polo tanto, o que pido é ese esforzo de que se continúe, porque cada vez máis esos itinerarios de camiñar e a xente cando vai ao centro de saúde lle dice que ten que andar máis, pois evidentemente creo que son positivos para a unión un pouco das cidades. Señora Ramallo, faga un repaso breve polas parroquias, saneamento, limpeza, mantemento, servicios, instalacións comunitarias... Bueno, en Marín temos 7 parroquias, unha verdade que é moi urbana, que é a parroquia de Seixo, que se fixo unha inversión pois moi importante a nivel urbano, de mellora de rúas, de praza e demais, e logo o resto das parroquias as temos moi ben conectadas a través de sendas. Se fixo unha aposta por parte da Xunta de Galicia e prácticamente desde o centro do casco urbano de Marín se pode ir camiñando ata a praia da Pamán, que xa chegas casi ao municipio de Bou. Se fixo unha aposta por estas sendas que permiten esa mobilidade, sobre todo entre parroquias. E o resto tamén temos unha senda prácticamente desde o centro urbano de Marín hasta a parroquia, bueno, pasa por Coirados, Pardavila e a zona de Cadro, non? Polo tanto, a nivel conexión, para ir camiñando está ben. Hai que mellorar o transporte, evidentemente, porque penso que, bueno, pues hai que ver un pouco posibilidades de que a xente se achega ao casco urbano, bueno, pues de outro xeito, e tamén se fixo unha inversión importante en saneamento. Queda poucas zonas de Marín sin saneamento, hai que seguir, hai proxectos tamén en marcha, hai zonas tamén con necesidade de auga, sobre todo porque, bueno, este verano pasado non, pero en anterior tuvemos avisos de seca, e efectivamente, se non fixéramos unha aposta decidida, nada máis chegar ao goberno no ano 2011 por estar na rede de Aquaes, que se fixo un anel completo cos concellos da ría, pois os en Marín, se non tiñamos feito esa aposta que no seu momento non se fixera, pois non tiveramos garantizado ese abastecemento de agua que é tan vital para seguir abastecendo, en concreto, a parte alta das parroquias. Hai que seguir buscando fondos e financiamento para seguir achegando esas zonas que todavía carecen de saneamento e, sobre todo, os que é posible achegar todavía e seguir facendo inversións en abastecemento de agua, porque creo que son 2 servicios básicos que de cara ao futuro hai que ir paliando. Señora Ramallo, acabamos o tempo, pero ten unha última intervención para remarcar algo do que dixo ou do que eu non lle preguntei. Bueno, eu trato de falar sempre de Marín en positivo, non? Evidentemente todos somos claros que cando gobernamos somos nós mesmos os que gobernamos, os que nunca estamos totalmente contentos, porque das metas que nos propoñemos sempre parece que te faltan moitas por chegar, pero é verdade que cando botas a vista atrás hai moito do que se dixo que se leva feito e moito do que seguimos impulsando e pedaleando para que se siga facendo, e mentras siga tendo pois este ánimo, esta iniciativa e conte cun equipo de traballo de persoas que moitas veces non se pon en valor os concelleiros e concelleiras que dedican moita parte do seu tempo, moito sin dedicación exclusiva, a facer moitas cousas pola súa cidade, e a mí me gusta sempre poñer en valor. María Ramallo, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite, moitas gracias. Bueno, gracias a vos, encantada. Nos vamos a publicidade e daban dos copatrocinadores que fan posible programas como este. Recibimos a José Carlos Vidal, alcalde de A Pobra do Caramiñal. Non o perdan, será dentro de un instantillo, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport.
a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Pois de novo continuamos con todos vostedes e damos a benvida e a boa noite ao alcalde de A Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, Antonio, e a todos os televidentes. Encantado de que se acerque a esta Santa Casa para vostede que, bueno, leva un aniño en política en primeira fila. Como está vendo a política a nivel nacional e a singularidade que pretende Cataluña co tema da financiación autonómica? Bueno, mira, eu a verdad, se che digo a verdad, desde que cheguei aquí ao Concello, pouco tempo teño para ver a televisión e preocuparme por outras políticas que non sean as do noso Concello, non? Evidentemente, si sei dos acontecementos que están sucedendo xa desde hai tempo en Cataluña. Bueno, a miña opinión aí é un pouco... non vou a decir que teña unha opinión demasiado formada porque tampouco estou moi ao tanto de todo este tema. Me preocupa, eso sí, preocúpame o tema catalán como a calquera outro español, non? Para min Cataluña é unha rexión que é clave en toda a nación de España, pero bueno, non paso de aí, realmente non profundicei tampouco demasiado en eso. O da singularidade sempre beneficia, non? Sempre para favorecer. Eso é en prexuicio dos demais. Eso sí, a nós non nos gustaría. Sí, bueno, a min personalmente xa dicen, é un tema que sí que me preocupa, pero bueno, no que tampouco entro demasiado agora a valorar. Bueno, a Pobra de Caramiñal, 9.200 habitantes, 9.300, Partido Popular 6 concelleiros, Nos Pobra 3, BNG 2, Partido Socialista 1 e Veciños Independentes da Pobra 1. Que pasou en maio do ano pasado, señor Vidal? Bueno, pois a verdade é que foi un maio moi intenso, moveronse aí moitas forzas de todo tipo, non? A verdade é que, bueno, as eleccións foron moi apretadas desde o punto de vista do voto de esquerda e de dereita. Si é verdad que o PP como partido foi o que máis tivo, foron 6 concelleiros, sacou 6 concelleiros en total. Nós fomos a segunda forza, Nos Pobra, pero bueno, xuntando todos os votos de esquerda, sí que tivemos bastante máis votos á esquerda que á dereita, que esa é unha lectura que a veces a xente pois sole esquecer, non? Ou sea, realmente os votos de esquerda foron superiores aos votos de dereita. Si a partir de aí, bueno, pois alcanzouse un equilibrio en a igualdade, digamos, de concelleiros entre a esquerda e a dereita. O PP tiña 6, o Nos Pobra
3 BNG2, SOE 1, que son 6 tamén, e despois había un partido, PIX, que era un partido, bueno, o candidato viña, sí, é verdad que viña do PP, inda que a lista integraba xente non do PP, había aí xente do PSOE, xente que tamén tiña outro tipo de ideoloxía diferente, non? Sí que se dou aí unha situación un pouco tensa que ademais tardou moito tempo en solucionarse, esperouse prácticamente ao final a 2 días prácticamente, e a verdade é que nadie sabe o cerca que se estivo prácticamente de ir a aquel pleno, ou ese primeiro pleno, sin estar nada claro, porque se negociou en extremis e no último momento. Como se leva este cuatripartito? Mira, a verdad, digamos que ao mellor non teño... Porque o líder de Veciños Independientes da Pobra realmente é de dereitas, ou viña de un partido de dereitas. Sí, é verdad. Sí, efectivamente... E vostede iba terceiro na lista, e o número 1 da lista de Nós Pobra era o exalcalde na anterior legislatura, non? Sí, aí... Hubo que ceder. Hubo que ceder por todas as partes, evidentemente aí pois o concelleiro de Vips sí que, digamos que tivo a decisión, non, nas súas mans. El inclinouse porque ningún partido, o sea, ninguna persona que formase parte do anterior goberno debía ser alcalde, porque el consideraba que non se fixera ben e que non quería, que se quería desligar o máis posible, que a nova política, o novo goberno, pois se desligara o máis posible do anterior goberno municipal. Entonces, a súa exigencia era que entrara unha persona que non tivera nada que ver co anterior goberno municipal. O número 1, evidentemente, si era Xosé Lois, que fora o anterior alcalde. A número 2 era Fanny, que era concelleira tamén co anterior goberno, e o número 3 era eu, que si é verdad que non tiña vinculación, digamos, vinculación entre comillas, porque eu si formei parte de Nós Pobra, e máis, fai 8 anos si salín concelleiro, o que pasa é que eu era bibliotecario tamén, entonces non me deron a dedicación exclusiva, e bueno, teña que renunciar a unha das dúas cousas, era funcionario da mesma administración na que iba a ser concelleiro, entonces había unha incompatibilidade. Estuve en 10 días de concelleiro, entón, bueno, eso non se considerou suficiente vinculación e sí que puden entrar de alcalde, non? Como está a relación entre os catro forzas? Pois mira... E fágame tamén un balance deste ano, porque xa levamos un aniño de legislatura. Sí. Eu vou ser sincero, non son nada político, o sea, digo que non teño un perfil político ao mellor de a veces andar mareando as perdices, como nos discursos moitos políticos marean por aquí, non. Eu digo a verdad e punto. Fale como queira. Vale. Entonces, mira, con total liberdade. No goberno que temos, a verdade é que o principal é a boa sintonía que temos. Existe unha boa sintonía xa desde o primeiro momento. Bueno, ademais foi fácil alcanzar, curiosamente, despois da negociación, unha vez que se decideu unhas cousas, que chegamos a acordos puntuais no goberno, a partir de aí eu teño que dicir que todo resultou moi fácil. O sea, a min, a xente pode nun primeiro momento dicir, bueno, pois isto de gobernar ahora con 4 aí, un cuadripartito, esa é unha casa de tolos, nada máis lonxe desa idea, non? Temos unha boa sintonía, hai unha boa relación, eu penso que, sobre todo, ten moito que ver en todo isto que deixamos as ideoloxías un pouco a un lado
e centrámonos na Pobra do Caramiñal. Eu penso que o denominador común neste momento é a Pobra do Caramiñal e é para os 4. É a única forma de que isto vaya adiante, se non iba adiante. Era imposible. Entonces, con ese denominador común estamos sacando o goberno perfectamente a flote, vamos. Eu, na valoración, bueno, pois precisamente como consecuencia de todo isto, fomos os primeiros en sacar os presupostos adiante. Nos aprobamos os presupostos en febreiro. Eu penso que, non sei agora os demais concellos, porque hasta casi non, pero creo que... Hai de todo. Sí, non sei, bueno, algún o sacaría, pero bueno, que fomos nós de toda a península do Barbanza, fomos os primeiros en sacalos. Eso tamén quere dicir algo, non? Quere dicir que hai unha boa sintonía e que somos capaces de alcanzar acordos. Eso a min pareceme o elemento básico. Despois, bueno, pois penso que se están facendo unhas boas políticas en xeral. A veces sí que a oposición nos pode achacar que en momentos determinados sí que non facemos grandes obras. Bueno, pois pode ser verdad, sí, non facemos, hasta ahora non fixemos grandes obras, pero sí que estamos facendo unha serie de políticas que eu creo que son moi importantes para a veciñanza, non? En igualdade estáse, bueno, pois en materia de conciliación estáse facendo unha política sensacional, estupenda, na revitalización do rural tamén se está traballando aí de unha forma, eu creo que moi notable. Facemos unha política cultural que eu penso que tamén o SOE aí, que é encargada, pois tamén está facendo un traballo magnífico, con cantidade de actividades de todo tipo. En xeral, eu penso que se está facendo un traballo estupendo. Eu mesmo levo 3 concellerías, a parte de ser alcalde, que son seguridade, benestar animal e patrimonio. As 3 teñen que ver con inquietudes miñas, a verdad. E bueno, estou tamén pois contento, non, do traballo que estou facendo, porque me están tamén deixando facer ese traballo os meus compañeiros, o sea que todo eso é unha peza básica. Logo entramos un poquinho en detalle, se lle parece, señor Vidal, pero antes, orzamentos, en canto estamos? En 9,1 millóns? Efectivamente, sí. Bueno, estamos en 9 millóns de euros. 9,1, sí. Sí, 9,1, sí. 9,1 millóns de euros. Se queixan de que a inversión sexa un 6% solo? Bueno, vamos a ver. Eu penso que se está... aí hai moitas cousas, non? Evidentemente, sí, hai unha cousa que nos critican moito, é que temos moitos gastos de persoal. É verdade, temos unha parte importante que se gasta en persoal, pero é que hai que ser xusto co persoal. Eu penso que o persoal nunca debe estar explotado, e máis, a miña intención é mellorar as súas condicións. Eu penso que hai, ainda así, hai cousas que para min son mellorables dentro do persoal do Concello. Entonces, todo o que sea mellorar as súas condicións e que o persoal se encontre a gusto traballando me parece importante. Ahora ben, tamén considero que ese persoal debe dar a talla e debe traballar. O sea, eso, eu cando cheguín aí, pois sí que vía algunha cousa que ao mellor non me gustaba, estou, ainda agora, bueno, tratei de corrixir algunhas cousas, ainda estou tratando de corrixilas, sempre que conste que o persoal, eu non teño aí tampouco queixa na súa eficiencia, na súa preparación a hora de traballar, pero bueno, non digo que en casos moi puntuais pois poda ser millorable, non? Pero en eso estamos traballando e penso que aí non hai queixa. Señor Vidal, pídolle un pouquiño máis de brevedade, se poden, nas respostas, porque o tempo aquí escapa demasiado de pronto. Na dinamización económica, estamos ás portas do Brán, entra esta semana.
como están as praias, mantementos, servicios, bandeiras azuis, toda a dinamización que se poida facer para, lóxicamente, mover a economía da Pobra do Caramiñal. Que se está facendo e que apunta por aí a súa xestión? Bueno, o tema da limpeza foi desde o principio un dos pilares básicos, non? Eu vía que efectivamente a xente demandaba limpeza, entonces se empleou unha suma importante en ese tipo de cousas, desbroces, limpeza de praias, eso penso que se está traballando ben. Ahora estamos preparando, hai un proxecto ahora que xa se pon agora en práctica, agora mesmo, este mesmo mes, seguramente empece, se non é a principios do próximo, que é a accesibilidade a praia en concreto dos Areos, porque está bastante mal, entonces vamos a mellorar toda a accesibilidade a esa praia. Bueno, a bandeira azul foi algo que retomamos, se deixou no seu momento, agora acabamos de ir a recoller precisamente fai unha semana, bueno, eu penso que ese tema si estamos coidando. Dinamización do comercio local, axudas, campañas, promoción? Bueno, aí tamén, esa é unha concellería que corresponde ao BNG, eu penso que se levan traballando moi a conciencia con ese tema e, ademais, eu vexo moi a menudo a Amparo, que é a concelleira de dinamización económica e máis de comercio, moi implicada nese tema, o sea, prácticamente eu vou todas as tardes ao Concello e todas as tardes está ela ali, o sea, que soemos coincidir, e está dedicándolle moitos esforzos e moito traballo a esa área. E polígono industrial? Polígono industrial, esa foi unha das primeiras, por non dicir a primeira, preocupación que tiven cando cheguei ao goberno. O sea, en canto cheguín á semana seguinte, estaba en SEA, falando precisamente con eles para ver as posibilidades que había de ampliación. Hubo que poñer de acordo a todo o goberno, aos 4, aí a veces pois había, digamos, algunha diferencia de criterios, por eso tardamos un pouco, ao mellor, en retomalo, pero sí que xa o retomamos, xa presentamos un proxecto concreto en SEA, que están estudiando actualmente a viabilidade dese proxecto, seguramente, bueno, ademais nos deron o prazo de resposta, pois estáse cumprindo agora, me imagino que en calquera momento nos dirán... Ese plan de viabilidade, non? Sí. Para a ampliación do polígono. De 180.000 metros? Sí, sí, efectivamente. Se necesita, eso é axuda. E que está pasando? Que está pasando ca descarga de túnidos? Por que está caindo, digamos que de unha maneira drástica nos últimos anos? Cando foi o primeiro porto de descarga da Unión Europea? Sí, pero iso non esquecemos que é un movimento que non só afecta xa aquí a Pobra, o sea, eu penso que é algo que está habendo a nivel xeral, sí é verdad, desde logo non se pode ocultar que aquí na Pobra pois sí está disminuindo. Agora parece que hubo últimamente un pequeno rebrote, pero bueno, sí que é preocupante este tema. Porque son moitos postos de traballo que están, e a industria conserveira, toda a roda que se move na descarga, no traslado, no transporte, na manipulación, non? Sí, pero bueno, eu considero, efectivamente, é algo que está pasando, pero bueno, eu considero que aí é unha situación que traspasa, desde logo, o que é a influencia que pode ter en eso un goberno municipal ou unha vila concreta como a Pobra do Caramiñal, nula, o sea, eso hai movimentos moito máis amplios que están afectando a eso e que son a causa realmente deso. Non creo que se lle poda votar como fai algún partido concreto a culpa a un goberno concreto, non? Como están as axudas, as políticas, os convenios, os acordos e as obras coa Diputación da Coruña e coa Xunta de Galicia? Bueno, eu penso que aí, hai que, a mellor, diferenciar un pouco. En concreto,
pois que a Xunta de Galicia ainda non tuvemos, bueno, mas o que hasta ahora falamos, pois non se acabou de concretar. Si hai algunha reunión que temos independiente, en concreto teño solicitada agora unha con Puertos, precisamente para falar de algunha das cousas, bueno, entre outras cousas do que acabamos de tratar agora, pero bueno, tamén está o tema do náutico, está o tema de algunha nave que bueno, que queremos ver a posibilidade que nos la cedan. Estamos, pendientes de que nos dea unha cita. Co tema da Diputación, na Diputación, bueno, pois sí que nos están axudando en varias obras. Bueno, co POS estuvemos levando a cabo obras que son pois bastante importantes, non? E agora temos pendientes co POS adicional, pois a facer, por exemplo, o saneamento de Ouso. Temos pendiente, para min os saneamentos son moi importantes, para min e para o goberno municipal en xeral. O sea, se hai algo que realmente nos preocupa e que para min debe, ou para nós, debe ocupar o primeiro lugar, son os saneamentos, os que están pendientes. Entonces, bueno, eso sí terá unha prioridade, e bueno, queremos agora co POS que temos agora pendiente de executar, sí que temos en concreto o saneamento de San Isidro, o saneamento do Conchido, que aí temos un problema de que hai verquidos desde fai tempo e non somos capaces de atallalos de forma eficiente. Temos agora, queremos levar por fin adiante aí unha obra de saneamento que acabe precisamente con eso, e que solucione este problema de unha vez por todas. E despois o saneamento de Ouso, que está pendiente desde fai tempo. Despois, por suposto, hai outro tipo de obras, bueno, como mellorar algún asfaltado en concreto, algunha carretera que están bastante mal, a verdad. Aí hai moito que mellorar. Sendas do litoral. Sendas do litoral, pois tamén hai algunha zona que efectivamente non está todo ben que debía estar, non? Agora, por exemplo, bueno, veunos aprobado agora precisamente unha subvención para a mellora do que é a zona da Alta, do campo da Alta, así, tanto do parking que hai ali como do medio natural, non? Aí temos unha subvención importante que nos acaban de dar de casi 100.000 euros. Bueno, eu penso que son cousas que pouco a pouco se van a ir vendo, e que agora, efectivamente, sempre se di, non? Hai que deixar ao mellor un aniño para que se empece a notar todo. Que conste que o meu ano ainda non se cumpleu, porque eu entrei o 7 de xullo. Bueno, son 11 meses, 11 meses e uns días. Por que temos que ir á Pobra do Caramiñal este verán? Que festas vai haber? Que eventos vai haber? Que están organizados que nos pode contar? Venda a Pobra do Caramiñal a todas as Rías Baixas. Bueno, eu penso que en turismo... Estamos acabando, o tempo aquí vai ser máis pronto que alá. Pois eu penso que é un sitio magnífico, desde logo, bueno, todo o mundo que coñece a Pobra do Caramiñal está encantada, os que non o coñecen, evidentemente, deberán conocela, e os que o coñecen estou seguro que se van a repetir, ou sea, porque precisamente por eso, porque a coñecen. Agora temos as festas que temos todos os anos, que son a festa do Carmen dos Pincheiros e a festa do Nazarenos, digamos que son as dúas festas emblemáticas e máis fortes, non? Está a festa do Carmen do Castelo, que tamén é... Que este ano, a festa do Carmen dos Pincheiros, salvo un día, hai un día que organiza a Comisión de Festas e os 3 días restantes os organiza o Concello. E o mismo con Nazareno. A festa un día o organiza a Comisión de Festas e 3 nós. Hai un cambio de xestión, non? Hai un cambio de xestión aí, supón unha, pois, incrementar, digamos, os gastos en festas, pero eu penso
por suposto, non é que vayamos a seguir unha liña totalmente diferente a que seguía as comisións de festas, que eu penso que fan un traballo magnífico, non? Magnífico en todos os sentidos, e desde logo non tengo nada que dicir aí, que seguramente ademais vamos a seguir, digamos, as súas liñas, con pequenas diferencias, eso sí, por exemplo, no relativo aos fogos, á pirotecnia e todo eso, sí queremos implantar algo diferente, que por certo, recomendo a todos asistir aos fogos do Nazareno, que seguro que se van a levar unha sorpresa e van a asistir a un evento, digamos, casi non, suprímelo de casi, único na nosa contorna e na nosa península do Barbanza. Señor Vidal, que lle gustaría remarcar do que dixo ou do que... Casi non, suprímelo de casi, único na nosa contorna e na nosa península do Barbanza. Señor Vidal, que lle gustaría remarcar do que dixo ou do que eu non lle preguntei? É a última intervención que nos queda. Bueno, seguro que hai un montón de cousas, pero mira, eu sempre tuve unha preferencia especial polo tema do patrimonio. De feito, cando cheguín aí, si quixen que se fixera unha concellería de patrimonio. E temos unha concellería de patrimonio exclusivamente dedicada a eso, que a levo eu, precisamente. Coidar o patrimonio, para min, é básico. Nós agora temos, para min e para todo o goberno municipal, non? A Pobra ten a fortuna de poseer un patrimonio artístico e arqueolóxico moi importante. Agora acabamos de mercar o que é a Casa da Cadea, e agora, bueno, vamos a facer algunha intervención arqueolóxica coa Universidade de Santiago. Bueno. Señor Vidal, José Carlos Vidal, alcalde de A Pobra de Canoñal, foi un placer contar con vostede nesta edición, non sei como se atopou. Bueno, a verdad é que en contra do que pudera parecer, porque é a primeira vez que estou nun plató, pero sentime moi cómodo. Pois lle agradezco moito que haya estado aquí e me alegro de que se haya sentido cómodo e podido expresar como vostede quixo. Hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite, moitísimas gracias. Pois moi boas noites e moitas gracias a todos vos. Nos vamos a publicidade e damando os copatrocinadores volvemos e recibimos o alcalde de Padrón. Repasamos con él a situación e a política deste concello capitalino da súa comarca con Anxo Rei. Non o perdan, será dentro dun instantillo, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura.
Pionero Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes, continuamos nesta edición de Falemos dende Ribadomia para todas as Rías Baixas e lle damos a boa noite e a benvida ao alcalde de Padrón, a Anxo Rei. Benvido, como estamos? Moi boas. Pois moi ben, a verdade é que moi contento de estar aquí con todas e todos vos. Bueno, encantado de que ademais sexa a primeira vez que se acerque hasta aquí, hasta estos estudios, que xa sabe que ali hai viño, hai pementos, pero aquí é a capital do viño. Está claro, está claro. Xa me quedou moi claro previamente que as túas capitais están moi ben establecidas. Como está vendo o panorama político a nivel nacional, con Cataluña, con querendo ser especial, tendo... Como ve un socialista dende Padrón? Pois hoxe mesmo viña reflexionando sobre eso no coche cando iba para traballar, porque estaban con todo este tema, non, na radio. E entón, claro, se vía o tema desta financiación especial ou, bueno... Singular. Sí, singular. Afortunadamente, eu non estou en política nacional e, polo tanto, a miña labor é centrarme no municipio, pero son tempos complexos, é certo, e cando se complexiza moito a situación, pois hai que buscar tamén solucións que nos permitan articular políticas que sexan útiles dentro da dificultade de toda esta atomización ou polarización que se está dando, non só en España, sino que tamén a nivel europeo acabamos de ver que, bueno, hai un avance dos extremismos, etcétera, que a min como historiador me recorda un pouco a certa época, especialmente o auxe dos fascismos dos anos 30, etcétera, pero que eu teño moita esperanza na democracia e que a cidadanía finalmente eu creo que acaba apostando por opcións máis tranquilas, porque a xente a nivel xeral penso que quere vivir ben, vivir tranquilo e, en fin, creo que se abrirán paso políticas ou polo menos partidos máis tranquilos que reduzan o nivel de decibelios, e eu creo que o noso país é tamén un exemplo de superación e de aposta pola democracia, non? Os nacionalismos, cando se aferran así moito, son vos ou non? O nacionalismo, claro, é un ámbito complexo tamén, non? Hai un nacionalismo democrático e, evidentemente, cando nos desenvolvemos en ese ámbito democrático cabe todo, dende o respeto. Ora, cando todo se exacerba, cando todo se radicaliza, pois ten as súas vertentes perigrosas, non? Pero, bueno, eu sempre son moi optimista, en todos os eidos, non só na política. Bueno, recordemos para a audiencia, repasamos. Padrón, 8.350 habitantes aproximadamente. Partido Socialista, 6 concelleiros. Partido Popular, 6 concelleiros, co exalcalde Antonio Fernández Angueira. BNG, un concelleiro. 161 votos separaron, pero, lóxicamente, o exalcalde do Partido Popular, Antonio Fernández Angueira, perdeu as eleccións no pasado mes de maio. Que pasou o mes de maio dende o punto de vista do alcalde e candidato socialista Anxo Rei? Hai tempo que non penso nesto, xa tiña como moi asumido, non? Me costou tamén. Unha pincelada. Pero, claro... Hai que contarlle tamén os de Padrón, pero os de fora de Padrón, para ubicalos. Claro, no Partido Socialista afrontamos un momento de moitos cambios, non? Eu accedín á Secretaría Xeral e despois os meus compañeiros e as miñas compañeiras me elixiron candidato e a partir de aí pois fomos configurando unha candidatura que atraía a persoas que non estiveran en política previamente, cun perfil máis técnico e, en fin, eu creo que fixemos un gran esforzo por acercarnos a asociacións, a distintos colectivos, a cidadanía en xeral, e isto sumado, digamos, aos deméritos do goberno anterior, liderado por Antonio Fernández, fixeron que, bueno, pois que se dera esta situación na que o Partido Socialista por primeira vez na historia democrática ganaba unhas eleccións en Padrón, e a partir de aí, pois, neste ano de goberno, que che podo decir é que foi traballo e máis traballo, non? Todas as concelleiras e concelleiros do goberno estamos dedicando moitísimas horas e moitísimo esforzo a solucionar todos os problemas que ten o noso municipio e estamos satisfeitos, pero queda moito traballo por facer, isto é certo, non? Entón, eu creo que a reflexión máis ben debería facela o Partido Popular, non? Que pasou de ter unha maioría absoluta
a perder as eleccións, non? E eu creo, bueno, eu evidentemente teño as miñas ideas de por que poido ser, non? Pero, en fin, agora estou máis centrado en gobernar e en facelo o mellor posible para que a cidadanía e o meu povo teña unha oportunidade e que teña unha etapa de progreso por diante que lle vai ben a todo. Como leva gobernando este ano e como quere gobernar os 3 anos que faltan nesta legislatura? Ganan as eleccións, pero depende de un voto do BNG. É un pouco relativo, porque se dá unha coyuntura un pouco extraña e é que dende que perderon as eleccións, pois o Partido Popular non asiste aos actos institucionais, no pleno non van todos os concelleiros e concelleiras e, por tanto... Facilita a xestión. Certo, sin eu pedirlle nada, me refiro, entón... Sin pactar nada. Non, pode ser, a priori así dicindo, pode ser resultar gracioso, pero realmente non o é. Non o é porque cando nós estábamos na oposición, nos asumimos ese resultado democráticamente e intentamos estar á altura como oposición, e para min foi unha gran honra ser concelleiro, formar parte da corporación e asistir a todos os actos institucionais en representación de tanta xente que nos votara naquel momento. E agora que formamos goberno, pois intentamos tamén representar a cidadanía e o Concello con toda a dignidade. E o Partido Popular non está nesta dinámica. O Partido Popular si gana as eleccións moi ben, pero se perde as eleccións, parece que con eles non vai, non? E estar na oposición é igual de digno, me refiro. Somos todos representantes públicos e eu creo que eles pensan que cando non asisten a un acto institucional lle están facendo un feo ou unha afrenta ao alcalde ou ao goberno, e non é así. Cando non asisten a un acto institucional están desprezando a cidadanía. Eu creo que deberían... Así aprobaron os orzamentos, logo entraremos nelos e que nos los explique, que faltaba un concelleiro do Partido Popular, e entonces, lógicamente, pois hai un empate entre 5 máis un do BNG son 6, e os 6 e o voto de calidad do alcalde determina, non? En este caso. Pero se o Partido Popular accede, hai acordo, hai previsión de acordo, hai entendemento, hai pacto de goberno posible co Bloque Nacionalista Galego? Sí, o Bloque Nacionalista Galego é un partido democrático e que ten unha altura de miras. É certo que quizáis a súa voceira ten un estilo un pouco máis duro que o meu, en fin, cada un ten o seu estilo político, pero tanto o Partido Socialista como o BNG en Padrón sabemos que se abreu que se presentou unha oportunidade moi importante para Padrón, no que viña de anos de goberno, 12 anos de goberno do Partido Popular, e que, por tanto, esta oportunidade hai que aproveitala. Me refiro, o meu obxectivo en política non é estar moitos anos, sino que o tempo que a cidadanía me conceda a facelo o mellor posible. Pero, claro, sería unha decepción para todas e para todos que unha vez que temos un goberno de progreso estar perdidos en enfrontamentos absurdos entre o BNG e o Partido Socialista. Xa sabemos que somos forzas diferentes, pero hai moitísimos puntos en común, e máis nun pobo que ten tanto por facer como Padrón, porque é certo que somos moi relevantes por historia, por tradición, todo o mundo coñece Padrón, pero é certo que nos faltan moitos servizos, nos falta infraestructura, en fin, toda unha problemática que non é unha cuestión ideolóxica e que, por tanto, non podemos perdernos en enfrontamentos. Logo entraremos nela, pero fagamos un pequeno repaso. Fai casi un ano, a primeiros de xullo do ano pasado, se celebraba o pleno de organización. Os 6 concelleiros do Partido Socialista, 2 con dedicación exclusiva e 4 con parciales a diferentes grados. Criticou no seu día o alcalde, o Partido Popular, de que vostedes son máis caros que o anterior equipo de goberno. Démelle unha valoración a esta situación e do que queira, dos salarios, do coste, do goberno. En primeiro lugar, debo decir que este alcalde cobra menos que o anterior. Partimos desa base. Pero, claro, que sea caro é moi relativo, porque que o goberno anterior... máis costoso, non sei se caro. Claro, pode que cobrara un pouco menos, pero claro, que o traballo era nulo. Entón, claro, había xente aí que estaba cobrando por non xestionar nada, non? Entón, eu o que sei agora mesmo somos 6 concelleiras e concelleiros de goberno máis unha xefatura de gabinete da alcaldía que traballamos arreo e que, mañán e tarde, me refiro.
e evidentemente hai unhas retribucións que non son para nada tampouco desproporcionadas. Estamos falando, se non recordo mal, as dedicacións máis baixas 16.000 ou 16.500 euros, algo así. Non é nada, en fin, non é un despropósito de salarios, non? Entón, isto é un argumento moi básico que sempre se dá nos plenos de organización, pero que eu creo que a día de hoxe toda a cidadanía de Padrón pode ver que o goberno está traballando a pleno rendemento e que merece cada euro da remuneración que ten, non? Entramos nos orzamentos. Se aproban a finales de decembro do ano pasado 10 millóns de euros e co voto en solitario o Partido Socialista. E aí hubo unha crítica do BNG. Aí faltou un concelleiro do Partido Popular que mencionábamos antes, e a crítica do BNG era que máis ou menos calificaba os orzamentos de un cortapega dos do PP. Fágame valoración dos orzamentos, señor Rei. Os orzamentos, como expliquei nese mesmo pleno, son uns orzamentos de transición, vamos a decir, non? Certamente nos chegamos. As eleccións foron o 28 de maio, despois hasta xullo non empezou, digamos, o goberno a funcionar, non? Entón, claro, teñamos moi pouquiño tempo. Certo que non son os orzamentos, os mellores orzamentos que nos gustaría ter, non? Pero é o que nos dou tempo. Son suficientes para esta primeira anualidade. De feito, non estamos tendo problemas financeiros a ningún tipo. É certo que o Concello financieramente está ben, e isto é unha boa noticia para todas e para todos, pero, en fin, tampouco se pode exigir de repente que en uns poucos meses ter os mellores orzamentos do mundo. Bueno, eu entendo que dentro da oposición se ven as cousas máis sinxelas, pero, en fin, as cousas son como son, non? E agora que xa temos un bagaxe, xa temos un ano de goberno, traballaremos para ter uns orzamentos aínda máis pulidos, máis precisos, pero estes orzamentos foron axeitados para poder chegar hasta agora facendo todo o que estamos facendo, non? E por dicirche, as nominativas aumentaron, houve moitas partidas que aumentaron, e aí está, que non están esgotadas, non hubo que facer de momento ningún recoñecemento extrajudicial de crédito, polo tanto, mal non está. Ben, que necesita Padrón, señor Rei? De maneira que nos entendamos todos e que nos entendan tamén os que son fora de Padrón. Que necesita Padrón e que axudan estes orzamentos e os 3 anos que quedan por diante? A pregunta é moi ampla, a ver, vamos por partes. Pero vostede sintetiza moi ben. Bueno, intento. Pero, bueno, tampouco tentes moita sorte, non vai a ser. Mira, vamos a empezar, e eu insistí moito na campaña electoral. Padrón ten un gran déficit de mantemento das instalacións públicas municipais. Nos queríamos empezar por afianzar o que xa temos, non? Falo de instalacións deportivas, centro de saúde, escolas infantís, etc., non? Todo viña baixo mínimos, un estado moi lamentable, ata tal punto que cando entramos na escola infantil municipal houbo que pechar, houbo que tomar esa decisión, habilitar unha escola infantil municipal provisional para afrontar unha reforma que nos vai a costar nada menos que 800.000 euros. O sea, cun informe técnico decía que as condicións de salubridade non eran viables para... Claro. E houve que tomar esa decisión para non deixar 30 familias sin unha solución de conciliación, non? Mesmo as escolas rurais, neste último ano fixemos un esforzo importantísimo por adecentalas, se pintaron, por dentro e por fora, se melloraron en moitísimos aspectos e continuaremos aínda, non? Por certo, a veces con solucións, con proxectos de colaboración público-privada. E isto sí teño que tamén poñer en valor a participación da industria e de moitas empresas padronesas que queren contribuir tamén á mellora das instalacións públicas. A parte desto, pois que temos? Pois temos necesidades, algunhas van a ser custosas, como por exemplo acadar unha residencia para a terceira idade, algo que por parte da Xunta non estamos tendo moi bo feedback, a Xunta non está nada aberta a crear novas residencias, e Padrón é o seu ámbito territorial. Pensamos como capital de comarca, un ámbito territorial importante, nós non temos na nosa área ningunha residencia, só hai un centro de día en Dodro, pero plazas de residencia non hai ningunha. O sea,
unha privada en Teo e despois xa está Santiago, pero nos necesitámoslo porque temos unha poboación, a terceira idade é unha poboación moi envellecida e é algo que a cidadanía sabe que Padrón necesita. A partir de aí, outros espacios específicos para diferentes sectores da poboación. Padrón non ten espacios, por exemplo, para a xuventude, falo de adolescentes hasta 18 anos. Nós xa temos un proxecto de mellora ambiental do Campo da Barca, con un skate park, con zonas pensadas para que a rapazada poida tamén ter un espacio propio de onde desenvolverse e relacionarse entre eles. Agora mesmo temos os rapaces que están en un lavadoiro, en un parque infantil, e non é para un pobo como Padrón, capital de comarca, non dispoñer deste tipo de espacios, non? Pero de momento a min o que máis me importa é mellorar as instalacións públicas existentes, a par que traballamos por conseguir outras. Temos un proxecto, temos un informe técnico, unha memoria valorada do Centro de Saúde que cuantifica en 1.185.000 euros a inversión que é necesaria para que o Centro de Saúde este en plenas condicións, non? Ventás, chas, temos, e isto pode constatar calquer persona que vaya, temos baches dentro do Centro de Saúde. Isto é así. E eu lle mandei ao anterior conselleiro de Sanidade esta memoria valorada e lle solicitei unha reunión. Eso ven da época dos primitivos, non? Perdón? Ven da era dos primitivos esas deficiencias, entendo? Eso ven de moito tempo sen facer inversión nese Centro de Saúde. É certo que non é unha competencia municipal, pero, claro... Non foi reclamada. Efectivamente, non? Eu lle mandei ao anterior conselleiro, non tuve resposta, lle pedí unha reunión e lle mandaba a memoria valorada. Fixemos o mesmo con este novo conselleiro, non houve resposta. Entón, a Xunta ten que facerse cargo das súas competencias. Obras importantes, a estación de tratamento de auga potable non só para Padrón, sino para toda a comarca da Arousa. 8 millóns de euros tramitados por Augas de Galicia, non? Galicia, a través de fondos de Next Generation. Claro. Moi importante, e aquí temos que citar un macroproxecto que pode impactar directamente contra esta gran instalación, porque Altri vai, tal e como está redactado... A captación é do Ulla. Efectivamente, o Ulla vai se ver moi afectado se se executa este macroproxecto de Altri nestas condicións, e, por tanto, isto pode afectar a calidade da auga que surte, non sei se tes ti a cifra aí, pero moitos milleiros de galegas e galegos. Boiro, Catoira, Dódoro, a Pobra, Pontecesura, Rianxo, Ribeira, Valga, Padrón e Vilagarcía, incluso. Exacto. Son milleiros de galegas e de galegos que estamos bebendo da captación da auga do Ulla e que, por tanto... 90.000 habitantes, máis ou menos. 90.000, pois, si a parte da perda que pode ter a nivel natural, porque, digamos que o Val do Ulla e todo ese trayecto ten unha riqueza natural importantísima, pois tamén perdemos calidade da auga e iso redunda na saúde de todas e de todos. Entón, está moi ben facer a inversión, pero tamén hai que coidar o noso patrimonio natural. O señor Rei, obras, investimentos da Diputación e da Xunta de Galicia, facemos un paquete e un bo resumen de un poquinho de todas das máis destacadas. Bueno, da Xunta de Galicia pouco. O que sea. Moi pouco, xa cho digo. Da Deputación da Coruña, por exemplo, citaba antes o proxecto de mellora ambiental do Campo da Barca con ese skate park, van a ser uns 300.000 euros que vai aportar a Deputación, o 80% dese proxecto, o resto poñer ao Concello. Tamén nese mesmo paquete, que foi a primeira reunión que eu mantiven co presidente da Deputación, tamén salían 60.000 euros, o 80%, máis 17.000 do Concello para a mellora do xardín da Casa de Rosalía. E aquí é algo do que me sinto especialmente orgulloso, porque sinto moito a labor da Casa de Rosalía. Creo que ten Padrón e Rosalía son nomes que van parellos e, bueno, digamos, foi toda esta colaboración institucional a tres bandas, Deputación, Concello e a propia Fundación, pois estamos mellorando moitísimo pois esta obra de posta en valor desta autora, non? Pero, bueno, proxectos, eu non sei canto tempo teño, pero hai moitos, me refiro. Temos un montón de pavimentos, de obras de pavimentación de vía pública, me refiro, que teñen financiación da Deputación a través do Plan de Obras e Servizos da Deputación. Saneamento, etc. Efectivamente, non? Servizos básicos. Que porcentaxe de saneamento estaría en Padrón ou quedaría por estar?
Moito. Sí? Moito. Porque é moi deficitario. Hai unha parte que xestiona unha empresa externa e outra que fai o Concello, pero date conta que ni siquiera temos as planimetrías de toda a rede de saneamento, non? E estamos falando de canalizacións de fibrocemento, que hoxe en día están obsoletas por varios motivos e que rompen continuamente, é absolutamente deficitario. E aquí sí que envexo algún outro municipio daqui da vosa provincia. Outro día estaba co seu alcalde e me dice, no, é que a mí só me faltan 2 casas por enganchar o alcantarillado. E claro, eu pensaba na situación nosa, nos temos, por exemplo, a escravitude, que son unha parroquia, bueno, a parroquia de Cruces é moi grande e prácticamente nada ten alcantarillado, e aparte que temos moitos vertidos polos que Augas de Galicia moi convenientemente nos amonesta, pero que hai anos que están así, me refiro. Entón, nós, claro que queremos traballar para que o ciclo da auga este pechado e sexa tratado debidamente, pero isto é algo que se arrastra de hai moito tempo. Xiramos os conceptos, nos vamos a dinamización económica, asociación de comerciantes, casco urbano, todo o que se poida axudar ao pequeno comercio e a revitalización. Bueno, afortunadamente Padrón conta cun mercado dominical. Eu creo que somos o único pobo de Galicia onde se traballa máis o domingo que o resto da semana, non? E isto é un gran impulso. Aparte, non temos grandes problemas de desemprego porque a industria padronesa é moi potente e, por tanto, nos mantén nunhas cifras digamos, asumibles, nunca perdendo as de vista, porque todo o mundo necesita traballar, pero é certo que o paro non é un gran problema. Iso capital do aluminio, non? Bueno, entre outras cousas, tamén do pemento, e tamén de, bueno, capital cultural tamén, bueno, Padrón é un pobo moi capitalino. Pero, bueno, a nivel de casco histórico, é certo que estamos facendo un esforzo, estamos renovando varias rúas e estamos, digamos, no que ten que ver co ornato e limpeza de todo o casco urbano. Estamos facendo un traballo moi notable. É certo que estamos intentando tamén revitalizar todas as nosas festas, e iso se puido ver tamén co novo plantexamento para as festas de Pascua. Agora se vai a ver para o Santiaguiño, recuperamos a feira medieval en tempo e forma, o sea, estamos en o Camiño de Santiago, está tendo un pulo, o Camiño portugués, un pulo moi importante, e, por tanto, Padrón tende a ir a máis, non? Isto é algo que dende a hostelería e dende o comercio se nos fai saber, pero, bueno, sempre queda marxe de mellora. Estamos padecendo, creo que un problema que temos case todos os municipios dos camiños, non? Que é a gentrificación ou o tema do impacto do alexamento turístico, que nos satura o mercado de vivenda. Entón, é certo que sí estamos tendo xa problemas de vivenda libre para aluguer ou de venta, non? A nivel industrial, non só o aluminio, sino o resto do polígono entre eles o polígono de Ireilo, da Picusa. Que proxectos hai necesidade de máis expansión, de ampliación de polígonos? Mira, afortunadamente pola súa situación, Padrón... Conectado por tren, por autopista, por todo. En Padrón se fixan moitas industrias. E eu estive na Semana Verde de Galicia e algúns empresarios me preguntaron se tiñamos algunha nave disponible, algún terreo, ou se tiñamos previsión de ampliar. Agora mesmo a Corporación Aluminios Cortizo vai a inaugurar o seu polígono tecnolóxico, que só vai a situar outra vez, vai a resituar a Padrón no panorama industrial de Galicia e casi a nivel internacional, porque digamos que é un plantexamento moi innovador, non? Entonces, claro, Slavesa tamén están desenvolvendo as súas actuacións nos seus polígonos e se están quedando, e iso redunda tamén en novas instalacións e novas instalacións para o Concello, non? Entón, o maior problema que temos agora mesmo é de vivenda e, claro, hai moita xente que ven a traballar a Padrón e non vive en Padrón, pero lle gustaría. Claro. Entonces, eso é algo que temos que resolver. E ademais lle beneficiaría, porque... Exacto.
Os 10.000 están aí, pero non se tocan aí. Bueno, nos queremos revertir esa situación e é certo que a industria pode facer moito a ese respecto, pero necesitamos unha normativa urbanística que nos lo permita e nos de momento temos un plan xeral do ano 94. Promoción turística, Pemento de Padrón, xa vai pola... Este ano te tocará a 44 edición, Viños da Ixepe, a Pascua, Santigueña Feira, xe o destino das terras de Santiago, porque Padrón entra dentro de eso e comparten feiras como Fitur, non? Ou a Traslatio Apostólica. E a Ruta do Pemento, a Ruta da Lamprea, queremos tamén poñer en valor o noso patrimonio natural. Venda Padrón os de Pontevedra e os de Ribeira. Padrón, non necesito tampouco vendelo moito, Padrón, todo o mundo quere vir a Padrón e todo o mundo pasa por Padrón en algún momento, sexa polo camiño, sexa pola nosa gastronomía, sexa polas nosas fundacións, Rosalía e a Fundación Pública Galega e pola boa xente tamén. Como? Polos vos veciños a boa xente. Eso faltaría máis, o alcalde o primeiro. Pero a hostelería fai todo o que pode por acoller da mellor maneira a todas aqueles que nos queiran visitar e evidentemente, ti sabes, Padrón está ben comunicado e por tanto, dendo o punto de vista cultural, da nosa oferta cultural, da nosa oferta turística e de festexos e tamén polo noso papel dentro do panorama galego en canto a cultura e Camiño de Santiago, resulta moi atractivo, non? Entonces, nos vamos a continuar afondando na mellora de todos estes aspectos, dándolle unha volta máis, sobre todo os nosos festexos e a nosa oferta cultural, que é a que máis dinámicas pode crear, pero sin perder de vista tamén que hai outros problemas de fondo que levan moitos anos estando aí, que temos que solucionar e que non van a ser tan rápidos como a onde gustaría, en fin. Al final non somos... somos persoas tamén, me refiro. Señor Rei, que lle gustaría destacar do que comentou ou do que eu non lle preguntei? Última intervención. A mí me gustaría destacar algo que normalmente pasa desapercibido, que a labor, o traballo dos funcionarios, de todo o persoal público municipal que está traballando arreo. Temos unha administración relativamente pequena, nunhas situacións moi precarias. Estamos agora rematando os procesos de estabilización e o meu propósito é implementar a relación de postos de traballo para que as retribucións melloren e para que todos se poidan sentir recoñecidos. Nos traballamos, e falo do goberno, traballamos man a man cos nosos técnicos e a súa opinión conta, e cando hai que mellorar, cando pretendemos mellorar a limpeza do noso municipio, preguntamos ao servicio de limpeza viaria. Entón, eu creo que eles están sentindo recoñecidos, pero quero que a cidadanía sepa que os traballadores e as traballadoras municipais poñen todo da súa parte porque o pobo vaya a mellor. Que se non o fixeron agora é porque quizáis os seus xefes non o estaban facendo suficientemente ben, pero hai moi boa vontade e merecen unha situación mellor, e aí está o noso compromiso tamén, porque creemos que as persoas teñen que traballar en condicións dignas. Como se atopou neste primeiro paso por esta edición de Falemos e a visita a esta Santa Casa? Pois mira, moi cómodo, a verdade. Eu tiña certos temores porque esta é a miña primeira entrevista en televisión neste formato un pouco máis frío, non? Un pouco máis pausado. Si estivera en algunha intervención, algún canutazo, a pé de rúa, etc. Pero neste formato é a primeira vez. Estiven en radio, aí me sinto relativamente cómodo porque tampouco te están vendo tan directamente. Aquí tampouco. Bueno, pero eu estou cómodo, a verdade. Podríamos falar 3 horas máis. Pois o que pasa é que temos que quedar para outro día. Bueno, pois veremos a ver. Bueno, foi un placer contar con vostede nesta edición de programa Falemos e facer este repaso por este concello tan importante. Desexarlle moi boa noite e agradecerlle que haya estado aquí. Moitas gracias. Pues para min é un placer e un saludo para todo o equipo do canal Rías Baixas e de todos os televidentes. E hasta unha vindeira ocasión, así, de acordo. Así que isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos co alcalde de Padrón, Anxo Rei, con José Carlos Vidal, alcalde de A Pobra do Caramiñal, e con María Ramallo, alcaldesa de Marín. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moi boa noite, moitísimas gracias por estar aí, saúdos. Programa ofrecido por
te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.